persoas que defenderían que estudar literatura é estudar ese texto que acabades de escribir. Outros investigadores, outros profesores creen que o que hai que facer é estudar o texto, pero poñelo no seu correcto contexto histórico, no seu correcto contexto social, no seu correcto contexto estético, etc. É dicir, non é o mesmo que escribades nunha casa abandonada dunha aldea do Courel en que todo o día chove, neva e non hai nada, e que pertenzades a unha familia de labregos, a que escribades no Casino de Madrid, nun ático, rodeado de mansións, etc. etc. Porque algo hai que identificar neste tipo de situacións. Eu creo que é necesario explicar o contexto e explicar por que Rosalía de Castro, por exemplo, sempre escribe ou publica en xornais e en imprentas dunha clara tendencia provincialista, é dicir, a favor de Galicia, e fundamentalmente ou maioritariamente en lugares de tendencia progresista, sempre con ideas avanzadas. Non é casualidade, hai unha empatía e hai unha certa explicación. Despois, o resurdimento. Non sei se estades dando xa algo do resurdimento, empezastes a dar algo. Que credes que é o resurdimento? Que idea tedes do resurdimento? Que é cando o galego volta a expresarse de forma escrita debido a que había unha época de recesión con séculos escuros. Daí, agora. Pois, efectivamente, o resurdimento significa resurdir. É unha palabra é unha importación. Realmente, o resurdimento procede do risorgimento italiano, que é un proceso que existiu no norte de Italia, de unificación de Italia, cando estaba dividido en reinos, en repúblicas, estuvieron con todo. Entón, ese proceso chamouse risorgimento. El resurgimento porque en Cataluña como nome de Reina Sensa e aquí en Galicia apareceu como resurgimento. É dicir, o resurgimento é un movimento que está en relación con outros movimentos que se producen en Europa. Isto xa nos dá unha dimensión máis ampla do que ás veces pensamos que é o resurgimento. A cousa aí de Galicia, que falan galego e tal, bueno, é algo que está sucedendo noutros lugares de Europa, neste caso en Italia e Cataluña como exemplos. É importante tamén que entendamos, todo o que dixeches ti, que é certo, que lle engadamos dúas cousas máis. O resurdimento é un movimento intelectual, de acordo? A idea de movimento, porque son fases continuadas, son feitos, sucesos, publicacións, actores e actrices que participan, digamos, neste escenario, por tanto, que se van en continuidade, teñen unha continuidade no tempo, ao longo do século XIX, e é un movimento intelectual, é dicir, a maioría da poboación de Galicia naquele momento era xente analfabeta, dedicábase a traballar, única e exclusivamente a traballar, a gañar a vida, a sobrevivir e que pase o tempo. Por lo tanto, as capas letradas, os que sabían escribir, os que sabían ler, era unha gran minoría. E desa gran minoría existía unha inmensa minoría que se preocupaba polas cousas propias de Galicia, dentro das correntes estéticas do momento, tamén europeas, que eran o romanticismo. A idea que quero que vos quede clara é o que dixo o vosso compañeiro, de emerxencia, digamos, de resurrección do galego como lingua escrita, que é un movimento, non é únicamente cantares gallegos, son moitos autores e autoras que se van repartindo ao longo do século XIX e que é un movimento inicialmente minoritario, de persoas moi escollidas, poderíamos dicir, por dicir un número, un 1%, un 5%, non representaban máis dentro da sociedade. Pero fixadevos o éxito que tivo ese proxecto, o resurdimento, que ao final, hoxe en día, digamos, o que defendían está asentado na vida social e cultural de Galicia, a defensa do galego, da lingua galega, o galego como lingua literaria, a produción literaria hoxe en día é inmensa, etc. Imos, por tanto, a chegarnos un pouco ahora a facer ese zoom histórico. Esta imaxe recoñecedes o que é o revés de Vigo. Aí vedes unha praia e a auga e as gamelas e as dornas e as triñeiras e hoxe en día o que vedes son un cacho de asfalto e granito e unha estatua dun mariñeiro ao fondo, etc. Pero son os mesmos soportais do revés que hai hoxe en día son estes. Esta é unha fotografía, creo que de finais do século XIX. Algo moi parecido foi o que viu Rosalía de Castro e Manuel Murguía cando viviron e cando pasaron un tempo aquí en Vigo. É un Vigo popular, un Vigo de mariñeiros, de pescantinas, de labregos, de campesiñas, etc. Con esta clase social, con este tracto social, é co que se vai identificar Rosalía de Castro. E a súa obra, sobre todo Cantares Gallegos, é unha representación e unha exaltación desta xente. Rosalía non reproduce
por vontade, por escolla propia, a vida dos fidalgos, non escolle a vida das aristócratas, dos nobres, dos monarcas, escolle a vida das pescantinas, dos mariñeiros, dos labregos, etc. Hai unha empatía entre ela e o que se denominarían clases populares ou clases traballadoras, como querades chamar. Imos, por tanto, agora a facer ese zoom histórico do que vos falaba moi rapidamente. 1789, sabedes o que sucede en Francia, non? A Revolución Francesa, que é un fito histórico que marca unha ruptura entre dous modelos de sociedade, o modelo absolutista e o modelo liberal. Aí tedes a carta da Declaración dos Dereitos do Home e do Cidadán porque pasan a ser persoas con dereitos e con deberes no sistema liberal fronte ao sistema absolutista en que eran simplemente súbditos do rei. É dicir, calquera dos que estamos aquí, se somos profesores, directores, alumnos ou alumnas, non pintábamos absolutamente nada no modelo absolutista. Nin opinábamos, nin se nos tiña en conta, nin se nos esperaba en ningún sitio. O modelo liberal o que fai é subir un escalafón, digamos, do proceso democrático. Certas persoas sí que van ter dereito a opinar en que se vai aspirar a igualdade da justiza, en unha igualdade económica ou a igualdade social, de mesmos dereitos políticos, etc. Pouco a pouco, todo é un proceso lento, pero que é moi importante. Absolutismo, cortan a cabeza ao rei de Francia, despois cortan a súa muller, marca, digamos, a imaxe un retrato da fin do absolutismo e comezo do liberalismo. Os revolucionarios franceses, xa con Napoleón, chegan a Vigo en 1808-1809 e prodúcese a ocupación francesa de Vigo. Esta a historia sabe de la Reconquista, el 28 de marzo, etc. Ese feito, a Reconquista de Vigo, bueno, sódalos, non? O monumento este, despois do Castro, un monumento que celebra os 200 anos do título de cidade. Sí? É moi importante que se conceda a Vigo o título de cidade, e concédeselle pola loita contra os franceses. Ainda que Napoleón podía traer as ideas da Revolución Francesa, a súa implantación e a súa forma de leválas a cabo nos lugares que iba conquistando eran, digamos, despóticas. Digamos que os soldados franceses, nas crónicas de época, abusaban das mulleres, roubaban comida, roubaban as casas, botaban a xente dos campos, etc. Entón, ainda que levasen as ideas revolucionarias, as ideas da igualdade, da justiza, etc., a súa aplicación aos territorios que iban conquistando non se adecuaban con ese pensamento. Entón, a cidade de Vigo revoltase, digamos que se rebota ante o abuso dos franceses, prodúcese a Reconquista. É un dos grandes símbolos da Reconquista e da Guerra de Independencia en Galicia. Dice normalmente Ponte Sampaio, a batalla ali, os cañóns, empezan a disparar, tal. Ben, a historiografía máis recente di que o gran feito foi este, a Reconquista de Vigo. Por que temos esta idea de que Ponte Sampaio foi, ou por que se nos contou sempre que Ponte Sampaio é o gran símbolo da Guerra de Independencia e non a Reconquista de Vigo? Por unha cuestión non é anecdótica, pero ten a súa curiosidade. Na Reconquista de Vigo, quen participa é o povo, xente, digamos, rasa, fidalguía, cidadáns de a pé, baixa nobreza, etc. Pero non participan os altos mandos militares. En Ponte Sampaio, que participa son os altos mandos militares, pero Ponte Sampaio é posterior á Reconquista de Vigo. Como discutíase o papel do exército nesta Reconquista de Vigo, o que se fixo foi crear unha historia, redactar a historia, dicindo que o gran símbolo fora Ponte Sampaio. Hoxe en día, o noso gran especialista e investigador neste tema, Xosé Ramón Barreiro, di que efectivamente o gran momento foi a Reconquista e que despois foi Ponte Sampaio. Que quere dicir a Reconquista de Vigo? É unha expresión de sentimento liberal. É unha cidade que dende agora, dende esta Reconquista, fúndase, bautízase como unha cidade liberal e progresista. Sempre, digamos, vai haber unha gran forza e unha gran presenza das ideas liberais. E todas as súas elites ilustradas, a xente que sabía escribir, ler, os que tiñan, digamos, certos cargos importantes na cidade, maioritariamente foron de pensamento progresista. Isto tamén é moi importante porque en outras cidades como na Coruña, por exemplo, non é por entrar a rivalizar cos coruñeses, pero inicialmente eran moi liberais, pero a metade do século XIX volvense conservadores. En Vigo sempre se mantivo esa continuidade das ideas liberais. Pensamento que é o da Rosalía de Castro. De acordo? Que sucede por ter o título de cidade? Que vas a ter unha serie de favores ou de beneficios que proceden de Madrid. Por exemplo, permítese o comercio con América de certos produtos que pertencían a monopolios, digamos que antes
para comerciar un determinado produto tienes que ter permiso do rei para comerciar. Entón, normalmente se llevaba a determinados portos. Neste caso, Vigo accede a ese comercio, accede a unha mellora das comunicacións, unha mellora da industria, etc. E de repente Vigo vai a convertirse nunha gran cidade. Tamén se di que Vigo sempre foi unha aldea, unha cousa pequena, que ao final os cataláns, cando venían aquí, crean industria, convertese en cidade. Pois tampouco é verdade de todo. Vigo sempre foi un lugar importante de poboación e importante en comercio. Si ides a Toralla, as salinas de Toralla, ali xa vos explican que incluso na época dos romanos xa había un comercio. E na Idade Media había un castelo en medio do castro. Agora levantan Rosalía de Castro e atopan cachos de muralla. Vaise construindo de novo a historia de Vigo. Sempre fomos, digamos, unha cidade ou un lugar importante. Co título de cidade, todo isto amplíase, digamos, multiplícase e vai ser un lugar, por tanto, en que comece a agruparse moita xente, moitas persoas. Imos ver agora un vídeo de 1949, época do franquismo, que nos dá idea da importancia que ten a pesca e o comercio pesqueiro na nosa cidade. Simplemente para que vos fagades unha idea de que a importancia da industria pesqueira, que ainda chega aos nosos días, ainda que este aí mal vivindo, pero o naval, as conserveiras, o comercio marítimo, sigue sendo un dos motores da economía viguesa. Pois todo iso procede da época do século XIX e fundamentalmente cando Vigo se converte en cidade. El puerto de Vigo se mantiene a la vanguardia de la producción pesquera y en el curso de la última temporada sostuvo su posición de primavera. Vigo absorbe normalmente la mitad de la descarga de la región y a él sigue la importancia productiva el puerto de Pasajes. La línea se sitúa a la cabeza de las demás regiones marítimas con una producción de 201.335 toneladas y 845 millones de pesetas. La base de la flota marinera de Vigo es la captura de las llanuras, que en la temporada última rebasaron la cifra de 14.000 toneladas, y de cohetes, 9.385 en el año último. Presenciamos aquí la actividad que se desarrolla en el puerto vigués y las distintas faenas que se efectúan en la preparación del pescado para su envío a distintos lugares de la península. Completándose así el esfuerzo de la gran labor de los pescadores. He aquí un índice de la laboriosidad y del alto grado de desarrollo alcanzado por esta industria gallega. Tengo unha música moi propia de imperios. Ímonos chegando agora, que temos un pouco esta idea de avance do sistema liberal, despegue económico e comercial de Vigo, convertese en grande cidade. Entón, ímonos a chegar ao zoom para estar máis preto da publicación e comprender mellor a publicación dos cantares gallegos. Praza da Constitución, todos estes centros de veces movente aí. Antigamente, non sei se sabedes, o edificio que está aquí máis pegado á esquerda, que hoxe en día é a Casa Galega da Cultura, a Fundación Penzol, dades vos conta, o seu día era o Concello de Vigo, a Casa Municipal do Concello de Vigo. E a Praza da Constitución era a Praza do Mercado. A xente que baixaba das aldeas a vender os seus produtos, os que viñan da ribeira, traían o peixe, a verdura, etc. e vendíanas aquí. Digamos que é un lugar de socialización. Antes, a xente, ahora temos redes sociais, temos WhatsApp, temos moitas formas de comunicarnos. Tens que pensar que no século XIX as tecnoloxías non existían e as formas de socialización, as formas de relacionarse das persoas son distintas. Un dos grandes lugares de socialización son as prazas, os mercados, porque é o momento que a xente vai comprar, os outros venden, establece relación, vas falando, etc. É un dos lugares con maior vida social e económica de Vigo en 1863. E a nos o que nos interesa é, al lado fondo de todo, a dereita, se ides hoxe en día a Praza da Constitución, hai unha rúa que sube, son reireiros,
E aí hai un bar que ten unhas reixas vermellas, non sei se vos dades conta, se un día pasades por ali, preparade, que hai aí unha especie de, hai un bar que fai esa esquina, ten unhas reixas vermellas, non sei, non me acordo o nome do bar. En 1840, 50, era a botica de José María Chao, de acordo? Que importancia ten este home, José María Chao? Bastante, vai ser moi importante. Agora vamos a chegar ás figuras que rodean a Rosalía de Castro para entender os apoios, digamos, os aliados de Rosalía para publicar. José María Chao foi un home moi coñecido en Galicia entre os anos 1820 e 30 por un feito insólito. Din que foi o primeiro, nunca se puido demostrar, pero foi xulgado por enviar un paquete bomba ao capitán general de Galicia. Nesa guerra que existía entre liberais e absolutistas, José María Chao estaba posto no lado dos liberais. Era un, digamos, afervoado e radical liberal. E un momento en Galicia en que o capitán general de Galicia era un ultra absolutista, polo cal, dun lado e o outro lado oposto. Bueno, nunca se chegou a demostrar que fose realmente José María Chao quen elabora ese paquete bomba. O caso é que, efectivamente, o capitán general, Nazario Eguía, abre un paquete, estoupa, e levalle, creo que se non recordo mal, levalle a man toda a man dereita e levalle varios dedos da man esquerda. Claro, o tipo enfádase, empeza a perseguir a todos os liberais, a este mete un proceso judicial, condenan a morte, bueno, fai unha desfeita. Por que puseron a José María Chao? Porque era boticario, sabía de química, de acordo? Por tanto, sabía mesturar os elementos para crear algún tipo de bomba. Xulgaron, condenaron, despois perdonaron porque non se ha demostrado, etc. Tanto tempo, pero a xente sabía que este tipo, José María Chao, que tiña unha botica na Praza da Constitución de Vigo, que era o lugar onde máis xente se reunía nos días de mercado, ali estaba un liberal, un ultraliberal, é dicir, unha persoa que defendía naquele momento as ideas democráticas. Que sucedía? Nas boticas eran outros dos lugares propios de socialización. De novo, falamos dos lugares en como se relacionan as persoas no século XIX. E o que existía era a botica e a rebotica. Hoxe en día, cando imos á farmacia, quitamos a tarxeta, damos ao farmacéutico, mira o ordenador e vai unha parte de atrás que é, digamos, unha especie de almacén onde están as medicinas, verdade? Naquele momento eso chamábase rebotica, hoxe en día é unha palabra en desuso, pero era a rebotica, un lugar parecido a isto. Pero en vez de haber caixas con medicinas da industria farmacéutica, o que había eran botes con gravos medicinais, potines que se facían, etc. Había unha mesa de traballo, como a que tedes aquí a man esquerda. Esta é unha figuración dunha rebotica, non era de José María Chao. Esa mesa de traballo, ás veces, as reaccións químicas tardaban moito tempo. Entón, o farmacéutico, o boticario, tiña que estar ali traballando e reuníase un grupo de persoas e falaban. Algo parecido que estades vendo. Parecemos absurdo isto, ou pode parecer normal. Pero entrar na botica dunha persoa coñecida por mandar un paquete bomba ao capitán general de Galicia, que é a máxima autoridade militar naquele momento, e estar ali unha hora, 2 horas falando, identificábate. Dicía, ben, este tipo está a favor de José María Chao, ou é amigo de José María Chao, por lo tanto, é liberal. Vale. Que quero decir? Que la botica, esa esquina de Sombreíros para a Constitución, é un lugar de encontro dos liberais vigueses. José María Chao é o patriarca de todos eles, é, digamos, o gran primeiro liberal da cidade de Vigo. Nese círculo, nese grupo de amiguetes que quedaban ali na botica de José María Chao, atopábase un home que se chamaba José Ramón Fernández Domínguez, acumado Carballo. E ese José Ramón Fernández foi presidente do Casino de Vigo. Tampouco un dato menor. Era presidente do Casino de Vigo en 1863, ano de publicación de Cantares Gallegos. E José Ramón Fernández Domínguez é o que chamamos mecenas da Rosalía de Castro, porque a imprenta que crea o que establece Juan Compañel, que é o impresor de Cantares Gallegos en Vigo, sosténse económicamente grazas a este home, José Ramón Fernández Domínguez. Hoxe en día, polos papéis que temos de época, poucos, pero temos algúns, sabemos que cando a imprenta é imputada, cando se persigue o impresor, etc., quen asume as multas, quen asume os gastos sempre é José Ramón Fernández. Por lo tanto, de alguma maneira, é o mecenas, é quen está sostendo económicamente este proxecto editorial que é tamén o de Rosalía de Castro. José Ramón Fernández acabou sendo o xenro de José María Chao, pasou unha das súas fillas, e era un dos asiguos dese círculo da botica, da rebotica de José María Chao. Foi xuiz, foi abogado, foi concelleiro en Vigo, foi revolucionario, estuvo
cando se producían, era unha época de revoltas, todo o día pajándose golpes, non paraba. Entón, cando gobernaban uns e os outros sinalábanse como progresistas e gañaban os absolutistas, collían camiño do exilio. Cando gañaban os progresistas, eran os absolutistas que marchaban fora. José Ramón Fernández, por exemplo, estuvo exiliado moitos anos en Inglaterra. Cando estudedes historia de España no século XIX, ides, digamos, tolear un pouco con estas historias de cada 3 anos hai un golpe de Estado e gañan uns, logo hai outra revolución e gobernan os outros, e recordar todas as datas e todos os nomes é bastante follón. Progresistas, José Ramón Fernández, estes son os seus cuñados, fillos, por tanto, de José María Chao. O do bigote de Lico libro é Alejandro, e o das barbas cos lentes é Eduardo das barbas e Alejandro o do libro. Eduardo Chao soa de algo, non? Algo soa de vez en cando que se fai do Oliva. Do periódico. Periódico da Oliva, moi ben. É o nome da Federación Veciñal de Vigo, Federación Veciñal de Vigo, Eduardo Chao. Foi un dos grandes protectores da cidade. Foi, digamos, no século XIX un mecenas, un protector, un defensor dos intereses de Vigo. Non era de Vigo, ele era de Ribadavia, pero cando era un rapaz xa se veu aquí a vivir co seu pai. A Casa de Artes e Oficios, sabedes cal é? Sabedes sabedes onde está o que era a Caixa Nova, o edificio central da Manga? Os poñedes vos así diante e decide que está a man dereita. Esa é a Casa de Artes e Oficios. Está fundada por Eduardo Chao. A primeira biblioteca pública de Vigo é unha doazón de Eduardo Chao. Os primeiros intentos de traer o ferrocarril a Vigo, os planos, os proxectos son todos de Eduardo Chao. Incluso tratou de crear unha especie de observatorio meteorolóxico en Vigo. É dicir, unha persoa dun saber ilustrado, amplísimo, e que se dirixía fundamentalmente a favorecer a Vigo. Pero tamén se destacou por ser un político. Era un político republicano e demócrata. Digamos que naquele momento demócrata, en 1850, era o máis radical ou o máis entendido á esquerda do que existía naquele momento. Este home combateu nas barricadas, colleu as armas e pusose a disparar, estuvo na cadea, tamén o perseguiron, estivo no exilio, etc. Foi diputado en numerosas ocasións, chegou a ser ministro da Primeira República, etc. É dicir, unha figura moi recoñecida en Madrid, moi apreciada en Madrid, moi recoñecida e moi querida en Vigo. Este é o protector da primeira obra de Rosalía de Castro, La Flor, 1857. Logo falaremos dela. E ao lado está Alejandro Chao, que é o editor da segunda obra de Rosalía de Castro, Follas Novas. Este tamén foi un dos redactores do xornal La Oliva, que falaba antes compañero, que despois tamén se chamou El Miño, e que son, digamos, os xornais de referencia do resurdimento en toda Galicia. Estes dous xornais, La Oliva e El Miño, falaremos tamén agora, creo, cando falei de compañero, son os referentes do resurdimento. Por eso Vigo ten unha importancia maior no resurdimento, cando ata agora considerábase que, bueno, Cantares Gallegos e pouco máis. A imprenta de Juan Compañero. Compañero procedía dunha familia de Compostela, impresores provincialistas, moi relacionados co progresismo, todos son dunha mesma tradición. Compañero tamén casa con unhas fillas de José María Chao. Por tanto, José Ramón Fernández, Juan Compañero, Eduardo Chao e Alejandro Chao son todos familia. Este impresor, digamos que se formou en Madrid, cando ten que marchar por cuestións laborais, para buscarse a vida, é, digamos, protegido ou acubillado por Eduardo Chao. Cando Eduardo Chao en Madrid xa era unha das persoas máis destacadas e máis respetadas. Traballou nunha das casas de imprenta máis importantes de España no século XIX, a Casa Gaspar y Rocho. Pero compañero, aquí tedes onde se supón que estivo a súa imprenta, digo supón porque non se sabe exactamente se era neste lugar ou non. Como os números das casas van cambiando, o que necesitábamos era un plano da cidade de Vigo en 1863. Como non o temos, pues, bueno, fanse unha especie de estimación de onde estaría o lugar e esta foi a proposta que hubo no seu día. Número 12 da Rúa Real. Tedes unha placa que indica que aí se publicou Cantares Gallegos na imprenta de Juan Compañero. La Oliva e El Miño, aí tedes os dous xornais. Se vos dades conta, La Oliva, periódico de Galicia, debaixo, El Miño, todo por Galicia, todo para Galicia. La Oliva fundase en 1856, o seu primeiro director é José Fernández, o presidente do casino,
E cando sufren a primeira multa e a primeira censura, inmediatamente Compañel asume a dirección. La Oliva péchana a apenas 1 ano e 2 meses de vida. Supostamente por ir contra o goberno, etc. Bueno, péchana. A cabo dun mes sale el Miño. Pero fixademos na diferencia. La Oliva é o símbolo da cidade de Vigo e el Miño é o símbolo de toda Galicia, é o río de Galicia. Periódico de Galicia, e agora o subtítulo é Todo por Galicia, todo para Galicia. Incrementase, digamos, a representatividade de Galicia. Dase maior importancia a ser este periódico impreso e redactado en Vigo a ser o voceiro de todo o resurgimento galego. Agora imos ver un pequeno vídeo que nos fala de como era, figurarnos un pouco como era a imprenta de Compañía. A imprenta de Juan Compañero é unha das máis importantes de Vigo. Allí editábase o xornal La Oliva, un periódico de ideais liberais e regionalistas. Pero no ano 1863 a imprenta traballaba na edición dun libro do que ninguén daquela imaginaba trascender a aquí a ter. Era un libro de poemas, escrito en galego e por unha muller. Esas dúas últimas características dotaban de excepcionalidade este traballo. Nesta placa da Rúa Real de Vigo, lembrase que aquí estaban situados os antigos obradoiros tipográficos de Xoán Compañero, e que de aquí, no 1863, saía o primeiro libro contemporáneo escrito por completo en galego. A primeira edición de Cantares Galegos, esta que teño na mano, tivo unha repercusión e un éxito significativo, porque daquela eran os éxitos literarios. Pero, como foi posible este fito que trouxe un renacer literario para o noso idioma? Pregúntase como foi posible, e a resposta é pola grandiosidade, pola capacidade creativa, pola universalidade da obra de Rosalía de Castro. Nós estamos acostumados a escutar falar de Rosalía de Castro porque é unha rúa, porque é unha estatua, porque é unha praza, porque lle poñen un nome unha biblioteca, un instituto, etc. E ao final acabámonos como familiarizando coa figura e non lle damos a importancia que realmente merece. Se viaxades polo mundo e asistides a lugares, digamos, que se interesan polo mundo das letras, literatura, descubriredes que en moitos lugares se estuda a nivel universitario a obra de Rosalía de Castro. Tradúcese a súa obra a distintos idiomas. Ides a Rusia e en San Petersburgo hai un centro de estudios que traduce e que investiga a obra de Rosalía de Castro. Ides a Inglaterra e en Oxford hai un conxunto de investigadoras, fundamentalmente mulleres, que estudan o feminismo da obra de Rosalía de Castro. Cando foi 150 anos de Cantares Galegos, hai 2 anos, ata en Xapón, un home traduciu a obra de Rosalía de Castro e versionou música xaponesa. É difícil entender a potencialidade e a universalidade da obra de Rosalía cando nos estamos tan acostumados. Teníamos que facer un exercicio de extracción, de sairnos un pouco de Galicia, do mundo que nos rodea, para darnos conta desta importancia. É algo moi frecuente en todos os países. A veces pensamos, non, es que os galegos tratan moi mal os seus. Bueno, ides a Polonia e preguntades por Chopin, que é un gran pianista mundial, que resulta que a xente dice, bueno, sí, tocaba o piano. Fora de Polonia é visto como gran pianista, un dos grandes pianistas da historia da música. Non pasa nada, cada lugar ten as súas figuras e danlle o valor que sabe. Canto máis culto é un pobo, máis valor se dan as súas propias figuras, non fai falta ir fora para aprecialas. Rosalía de Castro ten esta virtude. Por que tan excepcional? Tens que pensar que é unha muller en medio do século XIX. Unha sociedade patriarcal, machista, as mulleres para casa, cuidar os fillos, non valen para nada, non valen para ir a escola, non valen nada. E Rosalía di, a mí non me vale nada disso, eu rebelo-me contra todo iso. Por que se revela? E agora volvemos un pouco ao inicio do que vos dicía sobre as teorías literarias. Porque é importante saber como foi a propia vida de Rosalía. Rosalía de Castro é filla dun cura, e un cura que inicialmente non a quere recoñecer como filla. Cando é bautizada, é levada pola súa, unha especie de criada da nai. Leva ali ao Hospital dos Reis Católicos, en Santiago de Compostela, e bautiza. A nai non quere ir, porque é máis solteira, e nai, digamos, o que ten unha relación con un cura. O cura non quere ir porque é un follón para él se ter unha filla. Ela non sabía nada, Rosalía non se enterou de nada, pero cando pasaron os anos e subo o que sucedeu, de alguma maneira, algo ten que quedar, algo ten que marcar. Daí, por exemplo, que Rosalía de Castro, aínda despois, o pai recoñecéndoa como filla, que se saiba, a día de hoxe, non hai ningún só documento en que Rosalía poña o apelido do pai.
porque de Castro é o nome e o apelido da súa nai, Teresa de Castro e Abadía. O pai chamábase José Martínez Biojo. Por tanto, Rosalía, na súa acta bautismal, chamase María Rosalía Rita Martínez de Castro. E a día de hoxe non se coñece aínda ningún documento en que Rosalía poña o apelido do seu pai, ni tan sequera o inicial. Podía poñer Rosalía M de Castro. Nada, nunca. Ni nos documentos oficiais, cando ten que, os poucos que posuímos naquela época de Rosalía, cando ten que vender terras, etc., nunca aparece o nome do pai. Unha muller, unha rapaza que se educa nun ambiente de mulleres. Ata agora dicíase que Rosalía fora educada na casa da familia paterna. Hoxe sábese que iso non é verdade. Rosalía sempre estivo ao lado da súa nai e ao lado da criada da nai e creouse constantemente rodeada de mulleres. Tamén marca, por exemplo, que na obra de Rosalía as mulleres son protagonistas constantemente. Percíbese o feminismo en cada un dos versos de Rosalía de Castro, tanto en Cantares Gallegos como en Follas Novas. Rosalía vive nunha situación ás veces complicada. Hai unha descripción cando Rosalía de Castro estaba vivindo en Padrón con súa nai, trasládanse a Santiago de Compostela a unha especie de hostal social, de casa social, e hai unha descripción da época de como era esa casa. Goteiras, humidade, pouca saúde, etc. Aí viu Rosalía de Castro. Rosalía marcha a Madrid en 1857-56, sendo unha rapaza, ten 19 anos, marcha, en principio, que se saiba, marcha soa ou como moito acompañada por unha ou outra muller, por unha ou dúas mulleres. Vaise a Madrid a buscarse a vida. Ás veces dice, bueno, que Rosalía marcha porque vai ali a triunfar como actriz ou porque quere ir a triunfar como escritora. Parece ser que a principal razón da súa marcha é unha cuestión económica. Marcha a traballar, a buscarse a vida. Ali, en Madrid, é onde está Eduardo Chao. E Eduardo Chao, pola rama da súa nai, son familia. O avó de Rosalía de Castro tamén é o mesmo avó de Eduardo Chao. Encóntranse e Eduardo Chao encárgase de protexer culturalmente, socialmente a Rosalía. Introduce a Rosalía en todos os círculos culturais, políticos, sociais de Madrid. De aí que en 1857, cando Rosalía ten 20 anos, publica un libro. E publica poñendo o seu nome, e publica sin medo a ningún tipo de crítica literaria, sin publicar nada, ninguna revista, ni ningún jornal, nada, publica un libro. E o libro é ben recibido. Bueno, o que se cree que Eduardo Chao encárgase de que a crítica daquele momento reciba ben ese libro, porque imaginade que sacade ese libro con toda a ilusión e que veña un crítico literario e que diga, mira, este libro non vale para nada. Pumba, caixe aí, le das un mazazo grande. Bueno, Eduardo Chao encárgase, o sospeitamos que se encarga de que todo isto este ben montado, ben protegido, que Rosalía xa empeza a demostrar unha destreza na obra literaria. Rosalía de Castro cásase en 1858 e cásase, para que me entendades, de penalti. Cásase embarazada. É unha nova, digamos, transgresión da vida de Rosalía con todo o que aquela sociedade patriarcal, religiosa, etc., se consideraba. Que unha muller de 20 anos, embarazada, que escribe, que é progresista, que defende a Galicia, hai que ter moito carácter para enfrontarse a todos os presuizos e a todos os insultos e atrases que existían. Tens que pensar que naquela época, no século XIX, un galego en Madrid era unha especie como de bufón. Existía bastante costumbre de haber chistes de galegos, había burlas sobre a lingua galega, etc. Esta muller supera todo iso. Ela considera que está por riba de todo iso. E toda a súa obra vai ser unha reconsideración de todo este tipo de presuizos. Pero ímos falarlo agora. Cásase embarazada con Manuel Murguía. Manuel Murguía é, digamos así, o teórico da nación galega. É un historiador e encárgase de asentar as bases do nacionalismo. Por lo tanto, por lado do seu home, por lado do seu marido, máis provincialismo, máis amor a Galicia, máis amor ao galego, etc. E chegamos a 1863. Publicase Cantares Gallegos, e tedes a portada, Juan Compañero, editor, Cantares Gallegos, por Rosalía Castro de Murguía, xa o apelido do home, vivo, establecimiento tipográfico do Juan Compañero, 1863. Publicáronse, estímase que 150 exemplares, un prezo bastante caro para a época. E claro, publicaron un libro por unha muller que non ten, digamos, carreira literaria, que escribe en galego, que escribe onde as mulleres son protagonistas. Que público podía recibir iso? O público non gustaría outro tipo de novelas, naquele momento eran novelas de amor, novelas de cabaleiros, etc. É un risco editorial. Un editor que publica isto ten que asumir os gastos. Quen asume eses gastos iniciais é José Ramón Fernández, presidente do Casino. Presidente do Casino de Vigo. E isto publicase
na imprenta de Juan Compañero establecida na Rúa Real de Vigo. En Cantares Gallegos, todos os poemas teñen as mulleres como protagonistas e sempre de unha perspectiva moi positiva da muller. Hai unha versión moi positiva de todos os presuizos, de todas as cuestións que se miraban negativas de Galicia. Rosalía fai unha especie de reconversión para que todo o que está mal visto ela veo como algo positivo. Para que vos fagades unha idea, unha especie de anuncio de Gales. Cando chove, non sei que contar, pois nos vémoslo por o lado positivo. Rosalía fai isto, pero adiante bastantes anos a Gladys, e consigo con unha magistralidade en canto a creación literaria, porque non é simplemente que Rosalía diga cousas boas de Galicia, é que ten a capacidade de crealas literariamente cunha alta capacidade, cunha alta calidade estética. Pero se Rosalía, dentro da literatura española, tamén unha autora de referencia. Os autores típicos do romanticismo español, do romanticismo tardío español, son Bécquer, que era amigo de Rosalía de Castro, e a propia Rosalía. Ahora imos escutar un fragmento do prólogo de Cantares Gallegos que vai un pouco sobre isto, sobre as cuestións negativas que Rosalía ve como algo positivo respecto de Galicia e que están, digamos, lidas por Anxo Angueira, que é o presidente da Fundación Rosalía de Castro. Cantos, vagas, queixas, suspiros serán romerías, paisaxes, devesas, pinares, soidades, ribeiras, costumes, todo aquilo, en fin, que pola súa forma é colorido, é digno de ser cantado. Todo que tuvo un eco, unha voz, un runchido por leve que fose, con tal que chegase a conmoverme. Todo isto me termina a cantar neste humilde libro, para decir a ver si queda, e aunque sea torpemente, aos que sin razón un conocemento alguno expresan, que a nosa terra é digna de alabanzas, e que a nosa lingua non é aquela que bastardean e champurran torpemente nas máis ilustradísimas provincias unha risa de moza que, a decir verdade, por máis que esta sea dura, demostra a ignorancia máis grasa e a máis imperdoable injusticia que pode facerles unha provincia a outra provincia irmán por prova que esta sea. Se aquí que o máis triste nesta cuestión é a falsedade con que fora de aquí pintan así aos fillos de Galicia como a Galicia mesma, a quen xeralmente xulgan o máis despreciable feito de España, cando acaso ser o máis hermoso e digno de alabanza. Lagos, cascadas, torrentes, veigas floridas, valles, montañas, ceos azuis e serenos como os de Italia, horizontes numbrados melancólicos, aunque sempre hermosos como os talos lavados da Suiza, ribeiras apacibles e sereniñas, cabos tempestuosos que a terra que adiviran pola súa gigantesca e sorda cólera, mares inmensos. Que direi máis? Non hai pluma que poida enumerar tanto encanto reunido. A terra coberta en todas as estacións de viñas e de flores, os montes cheios de pinos, de robles e salgueiros, os lixeiros ventos que pasan, as fontes e os torrentes derramándose fervedores e cristaíños, brano e inverno, xa polo que son os campos, xa en profundas e sombriscas sondanadas. Galicia é sempre un xardín donde se respiran aromas puros, frescura e poesía. E a pesar disto, chega a tanto a fatuidade dos ignorantes, a tanto a indina preocupación que contra a nosa terra existe, que indos mesmos que poideran contemplar tanta hermosura, xa non falamos dos que se burlan de nós en que xa máis nos hayan visto, nin ainda de longe, que somos máis. Indos que penetraron en Galicia e gozaron das delicias que ofrece, atreveronse a decir que Galicia era un cortello inmundo. Atreveronse a decir que Galicia era un cortello inmundo, é dicir, un lugar de animais, fedorento, sucio, triste, lúgubre, etc. Todo iso é o que Rosalía se, digamos, combate ou se sobrepón a todo ese tipo de presuizos. Eu insisto moito, dende a súa condición de muller, dende a súa condición de defensora de Galicia, etc. Por tanto, contra todo o que o establecido como algo negativo, Rosalía
imponse sobre iso para escribir unha obra como Cantares Galegos. E hoxe en día a súa obra é indiscutible dentro da literatura galega e dentro da literatura universal, é dicir, o que ela expresa aí, hoxe en día non se atreve ninguén a discutirlo. Naquel momento sí se atrevían, porque era en lingua galega, porque era escrito por unha muller, porque dicía cosas de Galicia que algúns consideraban que non se correspondían. Rosalía vai a recibir a súa primeiro gran recoñecemento social dentro de Galicia, porque, como vos dicía, é unha persoa unha carreira literaria ata aquel momento non moi abundante, pero o gran recoñecemento de Rosalía de Castro por parte de Galicia chega da man dos emigrantes, dos que marcharon de Galicia algún día. Soavos esta estatua. Sabedes onde é? É Rosalía de Castro? Sí, pero onde? Sí. No, esta vez saco vos fora de Vigo. En que lugar? E este é o centro, pero de Santiago de Compostela. Se algún día ides a Alameda de Santiago de Compostela, por un lado está a entrada ao Casco Vello, por outro lado está esta estatua. As placas que vedes aí, logo ten por outro lado e por os 4 lados deste monumento, son placas de emigrantes galegos. Esta é unha estatua levantada cos cartos dos emigrantes galegos que marcharon no seu día. En 1853, cando Rosalía era unha rapaza que vivía en Santiago de Compostela, Galicia padece unha das grandes fames da súa historia. Xa pasara a outras, a de 1846, moi grave, pero a do 53 foi extremadamente grave. As crónicas de época contan como hai xente que falece dende cando saen das aldeas, hai unha época de malas colleitas, moita chuvia, a terra non produce nada, non hai traballo, non hai comida, entón a xente comeza a despoboar as aldeas, sobre todo alrededor de Santiago de Compostela, e trasládanse á cidade para pedir comida. As crónicas de época contan que hai xente perecendo morta nos camiños, exhausta, que non ten forzas para seguir camiñando. Rosalía ve a mulleres abalanzarse sobre carros de comida e os soldados retando contra elas. Ve a nenos chorando, de feito hai un poema en que retrata esa imaxe dun neno que está chorando porque non ten nada que levar, é a dor dun famento. Todo isto percibe Rosalía de Castro. E o que tamén está percibindo son a unha ringueira de miles e miles de homes que collen camiño dende